Estes premios teñen como finalidade pôr en valor, pôr no foco, o traballo das profesionais galegas do audiovisual. Emocióname que hoxe aquí, pois as mulleres aparezcamos tan fortes, tan potentes. O talento e a calidade, nos cansaremos de decir que só é posible demostrálo cando chegue a igualdade. Noemí Chantada. É super complicado. E mira, aquí estamos. Sonia Méndez. Lamentablemente, teño que dicir que eu sí me atopei con ese teito de cristal. Que pensei que non existía cando tiña 20, os 30 xa me empezaba a pesar un pouco e os 40 digo, no, sí, está e é tocho de carallo. Margarita Ledo. Este agasallo que recibo de vos é un recoñecemento que sinto como de todas as mulleres que estades aquí e de todas as que non están, pero que procuran na imaxe. Porque un mundo sen mulleres non é máis que un mundo baleiro e a escuras. E nós estamos aquí para espertarvos e prender a mecha.